Bueno, Víctor, Manqui, xa estamos en pollo. hai que repartir o chollo. Rematamos isto cun pouco de música. Sí, Manqui, porque xusto estaba pensando eso, que non Pero só non de sei pan, que- non só de pan vivo home. Senón Entonces, tamén o espírito tamén necesita alimentarse. Digo eu. E xa estamos dicindo, o Manqui non quere era músico hoxe tamén para rematar. Pero non se me ocurre que alguén sabe poder orientarnos. Sempre nos gusta rematar con música. Ostra, pois está aí frente á Escola de Música de Acordeóns de Campelo Ah, e, ostra, ten tradición? Juan foi alumno aí de Paredes e de Poceiro e agora é o director da escola e está Terán facendo algo unha no seu labor repertorio tremenda. que se preste para nós? Que sí, home, mi má. Bueno, pois moitísimas grazas a todos catro. por acompañarnos. Moitísimas grazas. Grazas. Que comades ben? Ben. E vos tamén. E que os sigades por ir facendo moitos anos. Ramón, Eva, Lola, Cao, grazas a todos. Manqui, querías música para rematar o programa, non si? Grazas, Víctor. Pois trouxe por dor. Orbea manda que os teus desexos serán cumpridos. Pois non che podo traer a mellor sitio. Aquí estamos con Juan, o director da Escola de Acordeóns de Campelo. Hola, Juan. Que será o que cumpre os teus desexos. Con Juan e todos os seus todos os compañeros, compañeros, alumnos por e favor. alumnas. Juan, cando se fixo esta formación? Pois isto naceu no ano 1980 xa. De que peza vamos a poder escoitar? Vamos a coitar un paso doble galego titulado As miñas cousas. Cantas persoas forman a formación? A formación nas actuacións somos 18, en torno a 18, pero na escola estamos xa rondando 70. 70, todos acordeóns. Todos Para acordeóns. todos. Todos acordeóns, homes, mulleres, diferentes idades e xeracións. Poñémonos ali e escoitamos Estou desexando as nosas cousas. as túas cousas, as deles e as de todos. Adiante. Adiante.